tal, María? ¿Cómo estás? Muy bien. Qué guapa, ¿eh? Tú más. Guapísima. Tú divina. Lito, Laura, estou aquí con María, que este bellezón, Hola María, guapa. e temos ali a Uxío, a Juanjo e a Toni. Vale, pois un deses tres é a parexa de María. Un. Sí, De momento un. de momento. Entonces, vos teredes que adiviñar pois cal é a parexa. A través de preguntas que eu lle vou facer, a través de retos que eu lle vou plantear. E, bueno, eu creo que isto, con miradas e con historias, creo que se ve, non? Vale. Se parexa, non falamos de empotrador ni Non nada. son, parexa. a ver, tamén empotrará, pero en principio son parexa. Vale. Vale? Estades preparados? Sí. Pois veña. Fijadevos ben nas miradas, que creo que son importantes e claves. Primeira pregunta. Canto tempo pasou hasta que tivestes a primeira relación sexual? O sea, canto tempo estuveron de mozos hasta que surgeu a chispa, non? Toni? Nada. Conocémonos na entrada dos baños da discoteca. Eso que quere decir? Xa foi ali a primeira relación sexual? Ali nos conocemos. Uxío? Bueno, nos votamos 6 meses de novio, porque daquel tempo a cousa era máis así, e despois, pois sí, o sea, 6 meses. 6 meses hasta ter a Hasta primeira... chegar a... Sí, sí. Vale. E Juanjo? É unha primeira noite, xa. Como na primeira? Ti na primeira. Juanjo, Primeira noite. É que perder o tempo non pode ser. Na primeira noite xa Na primeira traca. noite. Pero perder o tempo non é ir cenar algo por aí, No, no. facer Na, Juanjo está mentindo, eso é o que decimos todos. Sí, Vale, de momento credes que Juanjo minte. E Toni tamén. De momento. Vale, pois vamoslle preguntar a María. María, canto tempo pasou de novios hasta que foi... De novios ou de amigos? Ai, bueno, non novios. sei. Canto tempo tardastes desde que conocestes a desde esa que pensas persona? que pode ser teu mozo? Sí. Un día. Un día. Un día. Un día. Vale. Non seré yo quen juzga. Claro. Tiñas ansia. Tiña de todo. Tiñas, eh? De todo, tiña Non de podías todo. esperar un pouquiño. Non, pa qué? Tes razón. Tamén é verdad. Eva, María está dicindo a verdad, non? Claro, Non María di a sabemos. verdad. Eu sí. María, di a verdad. Eles tamén, me parece. Eles sí, os tres. É imposible. É imposible por... Veña, imos ahora a poñer un reto. E vai no facer Uxío. Uxío terá que declararse a María como si fora a primeira vez. Como foi ou como teño que... Bueno, dar, podes non? recrear como foi. Poñedevos Teño que... Poñedevos ao xeito, claro. Que se vexa amor, que se vexa Entonces- complicidade. ¿Te acuerdas? Cuando me dijiste, cariño, tenemos que casarnos. No, che Me dixen... lo dijo ella a mí. Claro, che dixen... non arrancaba. Pero ahora te lo digo Ahora y dimo aquí empezamos de públicamente. nuevo. Dimo aquí públicamente. Cariño, ¿quieres O casarte que non me conmigo? dixeche fai 40 Sí, anos. bueno. Veña. Pero dillo que Dalle. sintes por ela, o que che aporta na túa vida. Tantas cosas te quiero decir. Claro. Non mo poñes este prete, non ves que se pone nerviosa? Ay, Aí está ainda? temblando, Uxío está Claro, temblando, normal. Te quiero mucho Y yo, y quiero cariño. casarme contigo otra vez. Outra vez? Sí, sí. Ay. Que habláis castellano en casa? Falamos de todo. Eu Es son que máis galega. Ele Ella es de máis... Coruña y yo soy de Vigo. Ele é de Vigo, de toda a vida. Eu Vale, son máis vale, de Coruña. vale, vale. Séntate, máis Uxío. galega. Solta, solta. Que vos pareceu a declaración, se lle pode chamar declaración? Porque... Foi unha declaración, sí. Parecía a declaración no xulgado. Pero bueno, había compenetraban bastante ben. Compenetraba Non mintas. físicamente. No. Físicamente, queres dicir? Home, físicamente sí, pero non lle vin moita intención... Non vistes chispa? Non vin chicha, nin Vale. chispa, nin... Pero eu, no, sí, pero eu non teño como que se conocían. Home, pero Claro. unha cousa non quita a outra, É que eu estou analizando, se é Non verdad. está Claro. moi analítico. Verdad Lito ou é perro mentira? viejo, eso... no. Sí. Sabe máis Ahora que imos nós. facer outra pregunta, vale? E a pregunta é, atención, que foi o peor da vosa noite de bodas? Moi boa pregunta, porque na noite de bodas nunca pasa nada.
Uxío, que tal, amigo? Pois a min tuve un problema que ela chegou cunha tentación guapísima e deu-me un traballo sacar o carajo a tentación e me puse moi nervioso porque non sabía por onde empezar e aquilo foi... Cos dentes, Uxío. No, acabou a Pois sí, tentación, despois acabou eu pensei. como se chama? De bufanda. Bueno, tamén Dixo, vale. Bufanda, dixo, aquí vai, aí vai. Pero nervioso, non habría gatillazo. Que iso tamén sole pasar. Pois casi, No, casi hubo gatillazo, Claro. xa cho digo. Vale, Juanjo? Que foi o peor da vosa O peor. noite de bodas? O peor que durou 3 días nada máis. Tiña que durar máis. Que durou 3 Foi 3 días de boda. Juanjo. Este é un tigre, eh? Pero, Juanjo... Este home é un tigre. Foi 3 días, Lito. Tiña que durar 5, Sí que é o 6. tigre. Pero como 3 días? Non estou entendendo. Tu estes 3 días de noite de 3 boda? días de boda. Ah, E tivestes 3 días de noites de boda, claro. Ah, vale, tu estes pre-boda, boda e posboda. Sí. Que resaca. E rendistes as 3 noites? Pues Di non. que sí, No, coño. no. Sí, ben, sí. Vale, Toni? Pois foi moi bonito todo, Toni sempre supla. pero... Sí, porque me sai o aire de dentro. Xa, entonces, amor. o tema foi que me tiña preparada a bañeira, con espuma e todo eso. E claro, metíme na bañeira e tuvo-me que vir sacar. Quedastes a dormir? Quedeime. Quedastes, ti? Quedeime. Era a segunda vez que quedaba. A primeira foi no cuarto de baño, na entrada do cuarto de baño. É a segunda de mañana. Bueno, pois... Non sei que vos parece, non sei quen vos parece que pode ir un pouco encamiñado, quen descartades xa. Home, descartado, xa, o tigre hai que descartalo. Perdóname, Juanjo, que é máis sério dos meus, pero Juanjo non. Toni non. Eu estou dudando. Sí, descartamos xa. No, agora vai contestar María. Por eso. María, que foi o peor da túa noite de bodas? Que acabou pronto. O marido. Que acabou pronto? Sí. Ves como di Toni, claro. Pero unha pregunta, María. Que acabou pronto. Ti na túa noite de bodas tuvestes acto sexual? Claro, entonces... Juanjo xa non foi que acabou pronto. E dixo 3 días. Pero eso é moi raro, porque ti na boda acabas reventada e hai moi pouca xente que conozco que acabara ao chollo. Ai, pero con a premisa que tiña que ser. Ti ibas con ese enfoque Sí, e así foi. porque tiña que contar moito de atrás e agora non ven a conto, sí. Vale, perfecto. Pero sí, Moi ben. acabou pronto. Vamos Só ahora... como a pouco. Só pocha pouco. Bueno, home, pero ahora telo todos os días na casa, non? Bueno, algún sí. vale. Algún que Eu creo que ainda lle duro o cabreo. Esta muller, a noite de bodas, tuvo un cabreo. Escoita, Lito, Perdóname. que ahora ven un reto moi curioso. Juanjo, por favor, levántate, vaille dar un masaje sensual a María. Sexual. Sexual. Sensual. Hai que mirarlle a cara a Hai que mirarlle a María. A cara, a ver. Aí. Desde aquí, ¿no? Por saco. Home, eso de sensual. Se relajado moito, Se non é, pode ser. Pero que faz, Juanjo? Que faz? Que fai? Pasando aquí, Pero todo. eso non é sensual. Acupuntura, sí. Despois de ver o puterín, sabes, todo relaxado, sabu despacio, xa, non? Está amasando. Parece que lle temblan as mans a tocar a María, eh? Sí. É polo terciopelo do vestido. Sí. Me queda. Sí. Claro. Vale, xa está, veña. Ai, Tipo a fisio tampouco, eh? Non chegou tanto. Que vos pareceu? Mal. Ser un tigre, Para verdad? ser un tigre no... Vamos a obviar isto. Vamos a obviar Vamos isto. coa seguinte pregunta, a ver se vos axuda un pouquiño máis. Por que foi o teu último gatillazo? E agora van dicir os tres, eu nunca tuve ningún gatillazo. É a primeira vez que me pasa. Empezamos por Uxío. Uxío, que pasou? Pois, eu nunca tuve un gatillazo. Realmente. De feito, a veces colgaba a toalla e a poñía a secar. Bueno. Teño fotos, a toalla... Juanjo, teu gatillazo, por que foi? O meu gatillazo está claro que
A muller era tan escandalosa que chamaron á porta, tiven que parar, e era a Policía Nacional que chamaron. Ves? E tiven o gatillazo. Increíble, É que a Nacional están todas, De verdade. É que ademais de infieles son celosos. Toni! Eu tuve un percance e non levaba balas. Eu Pa xuro vos por pistola. Dios que non entendo cando fala Toni. A ver. Que pasou, Toni? Estamos falando de gatillazo. Sí. Eu non levaba balas. Gastaras antes e depois ao chegaron dela Ah, mijo. non levaba balas. Vale. Viña de outro lugar. Viñas de outra volta. De tiro al plato. Ya. Buah. No, Toni. Eva. Podolle facer unha pregunta? Non sodes músicos, non? Non estaba aí nunha orquesta. Ves? E a fama témola nós. Dijo eu. Vamos a Xa preguntar a que- María. María, o último gatillazo da túa parexa, como recordas? Non, non o recordo porque eu nunca, ningunha parexa tuvo un gatillazo comigo. Ninguna parexa tuvo gatillazo. Nunca. Nunca. Que maravilla, María. Nunca. Mi madre. No sé yo, Bueno, todo se andará, Pero... No hai lugar. Todo pode pasar, ¿eh? No sé yo. Vale, y ahora vamos con último reto, que vai ser que Toni, ahora non vas falar, vale? Vas bailar o agarrado con María. Y de palí, por favor, poñede música y que bailen los novios. Déixate levar, déixate levar. Ay, ay, ay. Esa man na nuca? Sí. Bueno, xa estaría, Venga. Xa estaría, xa estaría. Xa estaría. Tendesme que decir xa quen pensades que é o marido de María. Por favor, cortar sonido. Uxío, Juanjo ou Toni? Nós pensamos por unanimidade Sí. que é o Xío. Pensades que Uxío é o marido de María. Sí, se non menteu María, todo indica que é o Xío. Vale, pois imos resolver. María, vas a ir, vas te dar un paseillo por detrás e vas de dar un bico ao que é o teu marido. Dá un pouco de tensión, María? Anda que se dá o bico ao tigre, descolócame. Vale, eso é combinado. O tigre! Mira, Toni, moitas gracias. Gracias por estar con nós. E de por ali. María, séntate. Séntate ali. Juanjo, séntate, séntate. Eu séntome aquí. Ai, por Dios. María e Juanjo, creo que tendes unha historia super bonita. Sí, Canto tempo levades casados? 3 anos, 3 anos casados, pero de relación 15. 15 anos. 15 anos. E onde vos coñecéstedes? Conhecémonos nun centro comercial na Coruña cun accidente e aí nos coñecimos. Como cun accidente? Pois sí, un accidente. Nunha inauguración que fixo ela dunha peluquería, eu estaba na tenda de abaixo, romperon todas as cañerías, caeu toda a auga e baixou ela. Pois E ali foi un nos accidente. coñecimos. Vale. E desde aquela non nos separamos. Bueno, desde aquela empezamos unha relación de veciños de locales, Sí, amigos. amigos, e un té, un café, meses, pero moitos meses. E como non arrancaba, non arrancaba a decir nada máis, nin a min me salía, porque eu
son máis maior que él, ben se ve. No, ver non se lle ve. Ve, Porque canta diferencia tendes de idade? 17 anos. 17 anos, sí. Levas de 17 anos a Juanjo. Sí. Pois teño que decirche que non se nota. Bueno, Non sei se vai mal por ti esto, No, eh? Pero Todo o contrario. non sei se vos podo preguntar a idade. sí, Sí? Mira, eu teño 50, ela ten 67. Moi ben. Guapa. Sí, 67 anos. Pois non se notan para nada, estás espectacular, eh? Espectacular. Normal que te fijaras nela, eh? Entonces, eu sempre fui unha muller que dixen, é o meu tercer marido, claro, son Juan III. Juan III. Terceiro de Galicia. E teña xa fillos mozos. Sí. Eu sempre decía, nunca estarei con un home que sexa da dos meus fillos. E bueno, el é 2 anos máis novo, como o fillo maior. É que nunca podes decir deste agua no beberé. Eu sempre claro. que dixen non, pumba, caiu-me en riba. Sempre. E que tal o tomou a familia? Ben, no principio ben, sobre todo a xente maior, moi ben, Sí? que é sorprendente, sí. Pensa que fai 15 anos, E a xente menos maior un pouco A regular. xente menos maior, bueno, lle costou un poquinho máis, Bueno, Arrancou un poquinho máis pero tarde. dentro do noso entorno, a verdad que... No, noso entorno ben, sí. Os meus irmáns, os meus fillos, é que, vamos, Juanjo é unha persona que hai poucas como él, porque, de verdad, é un ángel que apareceu na miña vida, e con todo o mundo así. Entonces, meu pai, que era o que a min me daba máis respeto, sabes? Meu pai o adorou desde o minuto cero. Madre Cero. mía. E os meus fillos o mismo, porque é moi cercano, é moi boa persona. Antes dixestes que é a terceira vez que te casabas, pero como te podes casar 3 veces? Porque eu son como Masel, yo tuve 3 manitos, e a los 3 se envenené. por que non? Pero que casaste unha vez, pero despois volver a repetir... Ai, volver a repetir. divinamente, mi amor. Sí? Sí. Pois eu se me Eu divorcio tuve... creo que non me volvería a Be, casar. eso tamén o dixen eu. Sí? A primeira dixen, non volvo a pasar por aí, e volvín a pasar, 9 anos despois. E dixen, non quero outro home na miña vida. Eu tiña un dito que decía, como a canción esa de... Eu quero un home que me quiera, que me tenga llenita la nevera. Pois eu dicía, eu quero un home que me queira e que non me vacíe a nevera. Correcto. Con eso digo todo. O que foi o anterior, o que foi o anterior. María, eu quero que nos des un consello para conservarse así tan guapa como a ti. Pois mira, o primeiro, sempre o digo, é genética. Meu pai morreu con... A mí non me vale eso da genética. Sí. Home, é genética, é genética. Eu sempre fui pequena e sigo sendo pequena, sempre fui menuda. Home, medrar non vas medrar, María. Escoita, e sempre fui menuda e sigo sendo menuda. E teño unha edad que, lógicamente, sempre che din tiña que estar como máis gordita. Bueno, genéticamente son xa así. E despois, sí, fago deporte, fago yoga, teño un entrenador personal, cuídome moito nas comidas, porque ademais teño un problema cardíaco que teño que controlar. E cumple comigo todos os días. E cumplo todos os días. Eso é unha física que hai que ter aí, non? Cumplo, con que? Non o di, pero cumplo. É complicado, No. Con tigre é complicado.